As obras do Club de Remo de Cabo de Cruz avanzan a bo ritmo, superados xa os atrancos cos que se atopou o goberno boirense á hora de executar este proxecto herdado do anterior executivo. Solventadas xa as problemáticas que surden na cimentación, que é onde aparecen os problemas máis acuciantes que hai que solventar. Bueno, pois agora vamos a comenzar co corpo da obra, co corpo da edificación, entón aí entendemos que o proxecto levarase a cabo tal como está marcado e que non aparecerán máis eivas para poder sacalo adiante, non? O que me trasladan dende a empresa é que se estima 2-3 meses para que tanto o corpo da edificación como o teitume da obra este xa colocado. Eso permitirá durante o período de verán ter realizada esa fase da obra e poder, durante o inverno, xa rematar a parte interna e poder traballar nos oficios que fan falta levar a cabo na parte de dentro, sin que as inclemencias meteorolóxicas nos retrasen xa para chegar a unha ejecución final das obras, non? Durante o transcurso das obras, o Concello está a manter un diálogo constante tanto coa empresa construtora como co Club de Remo para que o resultado final sexa o máis vantaxoso para a práctica deportiva. Nunha recente reunión coas súas partes implicadas, acordouse a modificación do foxo de Remo, tomando como exemplo as instalacións dos clubs de traíñas vascos e mesmo outros da comarca que presentan un deseño máis ergonómico. Últimamente vense de modificar a estructura que estaba proxectada nun principio para o foso de entrenamento e nace do acordo ao que se chega tanto cas peticións que surden desde o Club de Remo e cos aportes técnicos que fan dende a empresa constructora e dende o Concello, non? Incluso para mellorar aínda máis, pois son coñecedor de que se ten visitado algunha instalación destas características xa para coñecer cales son os pormenores que lle está a producir ás persoas que están utilizando este tipo de infraestructuras a súa utilización e poder correxilas antes de sacar adiante o proxecto constructivo. Nesa mesma liña seguirán a traballar ata a execución definitiva deste gran proxecto que supón un investimento de máis dun 1 millón de euros.